As necesidades do mercado impoñen o volumen de saída dos produtos. A cooperativa Feiraco está preparada para producir leite enteiro, semidesnatado, desnatado en lavan, iogures, batidos, natas, manteigas e queixos. A produción anual supera os 100 millóns de litros. O leite máis demandado é o semidesnatado. O leite lavan tamén ten unha boa aceptación nos mercados. O leite sométese a un derradeiro proceso de termización a 75 grados centígrados antes de ser envasado. Desde a chegada do leite á fábrica ata o envasado transcorren sobre 3 horas. Por razóns de mercado, o leite almacénase en caixas de 6 litros, empregando como material de embalaxe cartóns tetrabric e tapóns de rosca. Tras o visto bo dos encargados do laboratorio, o leite está preparado para ser almacenado e distribuído no mercado.